os nenos de terceira de primaria do Colexio da Cruz Budino. Este xogo está basado no xogo tradicional da buxaina. Consiste nun xoguete que se fai xirar sobre si mesmo. Agora vamos explicar como fixemos. Collemos un CD vello rayado que xa non sirve para utilizar. Como decoramos? Decorámoslo con pegatinas, despois pintámoslo con cola branca, botámoslle purpurina por enriba e deixámoslo secar. E agora vai vos explicar o meu compañeiro Mateo como se xoga. Unha vez seco, polo burato metemos unha landra e polo outro apegamos unha tapa e decorámola cunha pegatina. Como xogar? Poden xogar todos os nenos e as nenas que queiran. Os que máis teñen que facelo xirar ata que pare. Os que máis tempo aguanten son os gañadores.